Bo día, benvidos e benvidas a todos unha semana máis a esta edición do Xacobeo Live, a 20, desde que comezamos este espazo de conversa sobre o Xacobeo e o Camiño de Santiago, alá polo mes de xullo. Un espazo no que nestes meses participaron personalidades relacionadas con distintos ámbitos da ruta xacobea e que nos achegaron cada en súa visión, de xeito que se repasamos todos os programas disponibles na nosa canle de YouTube Camino Xacobeo, poderemos obter unha perspectiva global do que significa o Camiño de Santiago. Así, desde a vertente institucional, xa estiveron con nos a directora de Turismo de Galicia, Nava Castro, a comisaria do Xacobeo 21-22, tamén conselleira delegada da Sociedade Anónima de Xestión do Plan Xacobeo, Cecilia Pereira, e hoxe temos a sorte de contar co director de Administración e Relacións coas Asociacións do Camiño de Santiago, da antedita sociedade, Ildefonso de la Campa. Bo día, Ildefonso. Bo día. De la Campa ocupa este cargo desde setembro do ano pasado e conta cunha dilatada carreira na Administración Pública. Desenvolveu o seu labor profesional na Presidencia da Xunta, no Departamento de Protocolo, foi xefe de gabinete da Consellería de Migración no último executivo do presidente Manuel Fraga, director xeral de Migracións no Goberno do Estado e antes de ocupar o cargo actual foi director xeral de Maiores e de Persoas con Discapacidade na Consellería de Política Social da Xunta de Galicia. Ildefonso, cales son as súas funcións no ámbito administrativo en relación ao Camiño de Santiago? Bueno, pois como ben di o propio nome do cargo, teño dúas facetas fundamentales. Por un lado, é a xestión e a administración da Sociedade de Promoción do Xacobeo e, por outro lado, as relacións específicas cas asociacións de amigos do Camiño de Santiago, que é un elemento fundamental precisamente para manter o espírito xacobeo da peregrinación. No primeiro ámbito, fundamentalmente, atendemos os recursos de atención aos peregrinos, fundamentalmente albergues e o que é o propio trazado dos diferentes itinerarios do camiño na nosa comunidade, así como tamén a mellora de todas as estructuras e infraestructuras a favor dos peregrinos. E como proxecta a experiencia que acumula como xestor público nesta nova responsabilidade? Bueno, pois cada paso que un dá dentro da administración ou dentro da súa propia carreira profesional, indudablemente o vai a preparando para poder atender a outras necesidades que se poidan plantear. No meu caso, por exemplo, a miña experiencia a nivel de atención de recursos residenciais é importante, se deu tanto no ámbito das migracións como, sobre todo, no ámbito da atención ás persoas con discapacidade e aos nosos maiores en Galicia, con unha amplia rede de casi 270 residencias de atención ás persoas con discapacidade e persoas maiores, e tamén no ámbito das migracións atendíamos dentro do noso traballo pois tanto os centros de atención temporal dos inmigrantes como tamén outros recursos que tiñamos a favor das persoas inmigradas no noso Estado. Unha das principais características do Camiño é a súa capacidade de xerar vínculos entre as persoas e o seu redor, non? Neste sentido, son numerosas as asociacións de amigos do Camiño espalladas non só polo resto de España, senón tamén polo mundo adiante. Como valora o papel destas asociacións no desenvolvemento da ruta xacobea e o mantemento dos seus principios? Bueno, pois o papel que desenvolven é esencial. Primeiro, se non houbera asociacións iniciais nos anos 70 e nos anos 80, o Camiño non sería o que é hoxe, porque, ao fin e ao cabo, a partir da experiencia de Elías Baliña e de asociacións tanto galegas como de outros lugares do Estado, o Camiño sinalouse, o Camiño abriuse, empezouse a estudiar o Camiño e somos as administracións os que recollimos ese testigo das propias asociacións para desenvolver precisamente o que hoxe é o Camiño de Santiago non só en Galicia, sino tamén no Estado español e no resto de Europa. É un conxunto de máis de 300, cerca de 350 asociacións espalladas por todo o mundo. Están xurdindo asociacións novas a cotío, unha das últimas, a Asociación de Amigos do Camiño de Santiago en Uruguai, que fai pouco foi recoñecida, ou tamén a asociación que traballa con cans para facer peregrinación con cans no propio Camiño. As asociacións definen en gran parte e guardan as esencias tradicionais do que é o Camiño e tamén de forma esencial do que é a acollida e a hospitalidade dos peregrinos. E, de feito, para nós ter as asociacións é unha garantía de poder facer ben as cousas e, sobre todo, de conectar ca esencia e cas realidades e cas necesidades efectivas e reais que teñen os peregrinos a hora de emprender
a súa peregrinación. Falabas de máis de 350 asociacións e que siguen aumentando. Podemos dicir logo que o asociacionismo nestes momentos está vivo? Sí, no ámbito das peregrinacións indudablemente está vivo, en gran parte con problemas que atinxen o conxunto do fenómeno asociativo no noso Estado. Eu creo que a nivel global, por unha parte, un certo envellecemento na masa de asociados, é dicir, non se aprecia unha gran incorporación da mocidade dentro do ámbito asociativo, é algo que están pelexando as propias asociacións e que quedou ademais claramente definido no 12º Congreso de Asociacións Jacobeas o do 10º Congreso Mundial de Asociacións Jacobeas, en donde a nivel xeral se manifestou esta inquedanza por parte de moitas asociacións, pero tamén é certo que o que sí apreciamos é que, en cambio, a nivel de peregrinación sí que os mozos están saindo o camiño e, polo tanto, o que sí habería que recalcar e que tal vez manifestar os mozos é a importancia que teñen tamén de pertenecer a este movimento asociativo que, ao fin e ao cabo, mellora e dá contido moitas veces a moitas das experiencias xacobeas que podamos vivir nestes anos. Os cidadáns norteamericanos son os terceiros que máis peregrinan cara a Santiago, segundo o rexistro de Compostelas da Oficina de Atención ao Peregrino. E nos Estados Unidos hai un importante asociacionismo relacionado co Camiño de Santiago. Como valora esta circunstancia nun país tan variado e sen, digamos, unha tradición xacobea tan acusada como pode haber aquí en Europa? Bueno, os norteamericanos son herdeiros das tradicións dos seus ancestros, dos que emigraron a Estados Unidos, e a importancia e impronta da emigración europea é moi importante, e a levaron consigo. Como exemplo claro, unha película como foi The Way, que atrouxo moito o público norteamericano para facer o camiño, está feito por un descendente de galegos, polo tanto esa tradición el xa la levaba na súa sangue, co cal é un pouco esa repetición de experiencias. Despois é unha experiencia moi atractiva para o público norteamericano. Primeiro, é moi segura, segundo, é un entorno basicamente natural, e por outro lado está o componente de relación e de interrelación entre diferentes culturas, diferentes nacionalidades, diferentes linguas, diferentes formas de sentir e vivir a propia peregrinación, que é algo que resulta moi atractivo non só para os peregrinos norteamericanos, pero eles o resaltan dunha forma moi firme. Para o que resta deste ano Xacobeo 2021-2022, teñen vostedes previsto desenvolver algún tipo de acción de promoción do camiño das peregrinacións a Compostela coas asociacións de amigos do Camiño de Santiago? Pois hai unha actividade moi específica o 17 e 18 de decembro, que é o foro, o encontro de asociacións xacobeas españolas en Santiago de Compostela. É unha forma, primeiro, de xuntar na nosa comunidade as asociacións, tendo en conta que levamos pasado unha época onde gran parte dos membros das asociacións non poideron vir a Santiago pola situación pandémica que se vivía a nivel mundial. Nos parece que nestes momentos onde a situación é máis positiva, pois é un bo momento, por un lado, para agradecerles todo o traballo que veñen a facer e, por outro lado, reflexionar tamén no ano que nos queda todavía de desenvolvemento de año xubilar xacobeo e ver un pouco tamén as perspectivas de futuro que tenemos para traballar conxuntamente con asociacións que para nós son un referente esencial. Outro dos apartados relacionados co seu departamento é a rede pública de albergues do Camiño de Santiago, unha infraestructura indispensable nas peregrinacións a Compostela que non deixou de medrar desde aquel primeiro xacobeo celebrado no 1993. Cal é a situación actual nas distintas rutas xacobeas e cales son as previsións, digamos, a curto prazo? Bueno, pois ahora mesmo contamos cunha rede de máis de 70 e pico albergues públicos que están, ademais, en un proceso continuo de renovación e de mellora, nestes momentos con grandes planes para a mellora da eficiencia enerxética dentro dos albergues, para garantir, ademais, accesibilidade nos albergues públicos para as persoas con discapacidade, para poder facer realmente un camiño que sexa inclusivo e integrador para as persoas con discapacidade. E despois tamén estamos vendo onde pode haber novas necesidades de xeración de albergues públicos, porque os albergues públicos ao final son os tractores para que despois podan surdir outras iniciativas de carácter privado e para garantir ademais a propia trazabilidade dos camiños. Nestes momentos temos aí algún camiño, como é o camiño de inverno, que foi o último recoñecido por parte da Administración galega, en donde hai que facer todavía un esforzo. Fixemos durante estes 2 últimos anos preparando o seu trazado e agora queda empezar a traballar tamén
na xeración de albergues públicos pois que sirvan precisamente para garantir que ese traxecto este aberto e plenamente operativo para os peregrinos. Ademais diso, estánse levando a cabo distintos programas de digitalización e adaptación dos albergues ás novas tecnoloxías. Como se está a desenvolver esta actuación? Bueno, pois dentro do plan conxunto de renovación dos albergues o aspecto tecnolóxico é fundamental. Por un lado, para garantizar, e aí xa temos garantida en todos os albergues da rede pública, a conexión wifi para todos os peregrinos, porque precisamente un peregrino pasa moito tempo sin poder conectar cos seus familiares ou amigos mentre está facendo a peregrinación, e consideramos que as paradas en albergue debe de ser o momento da comunicación do peregrino, e así ya queremos garantir. Por outro lado, na mellora enerxética estamos facendo tamén unha forte inversión tecnolóxica, na mellora tamén para persoas con discapacidade, con problemas fundamentalmente de sordera ou ceguera, o poder dar axudas tecnolóxicas para garantir unha boa estadía nos nosos albergues. E agora mesmo estamos desenvolvendo pois tamén toda a posibilidade de melloras, inclusive no ámbito do propio control do camiño e do paso dos peregrinos. Hasta ahora só temos unha referencia estadística do paso dos peregrinos, que son aqueles que recollen a Compostela. Estamos vendo que hai unha proporción importante de peregrinos que non a recollen, pero que deben de ser indudablemente medidos tamén, sobre todo porque a través da medición nos dá unha información moi importante para despois poder facer unha planificación das melloras e dos traballos necesarios para garantir que a rede pública de atención sexa o mellor posible. Ademais dos albergues, con que outras infraestructuras pode contar o peregrino ao longo do camiño para facilitar a súa peregrinación? Bueno, pois pola nosa parte hai dos estruturas fundamentais ademais dos albergues, que é o propio trazado do camiño, co cal se fan labores de mantenimiento e mellora a cotío, é dicir, estamos traballando todos os días, moi da man tamén das asociaciones, que moitas veces nos sinalan ali pois, onde se produjeron deslaves por chuivas ou onde hai algún problema, e podemos enviar as nosas brigadas de obra a actuar. Están os centros de interpretación tamén, en donde lle damos unha información de valor aos peregrinos, non só do itinerario que van a facer, senón documentando históricamente, tamén dándolle toda unha alternativa de outras visitas que poden facer ao redor da súa propia peregrinación. Fundamentalmente aí é onde estamos dándolle un apoio aos nosos peregrinos máis alá do que son os albergues públicos. A evolución da pandemia fixo precisas moitas adaptacións nestas instalacións para garantir un camiño seguro aos miles de peregrinos que abordaron a ruta xacobea este último ano. Pódenos resumir os protocolos de seguridade en relación a COVID-19 que se están levando a cabo na actualidade nestes albergues públicos? Sí. Bueno, os protocolos e planes de intervención no ámbito COVID nos albergues públicos e privados primeiro fixéronse con todas as garantías, e da man do Instituto de Calidade Turística Española, que nos pareceu un organismo que máis estaba traballando a fondo no ámbito turístico, no ámbito de como traballar para atender, para frenar a extensión do COVID dentro dos espazos turísticos, e nos pareceu importante o seu apoio, e, sobre todo, coa Consellería de Sanidade da Xunta de Galicia, que é o referente fundamental á hora da atención COVID, e ali se diseñaron tanto protocolos de atención ante casos COVID que se pudieran plantear nos albergues, como das medidas preventivas que deberían de ter todos os albergues, tanto públicos como privados, na formación dos propios profesionais, albergueiros ou hospitaleiros, que atenden os peregrinos, como tamén na señalética que é necesaria para poder orientar ben os propios peregrinos dentro do albergue, e despois facendo un seguimiento periódico da situación en que están os albergues, tanto públicos e privados, informando tamén dunha forma coordinada coa Consellería de Sanidade para ver se había que hacer algunha actuación específica dentro dos albergues. Ademais, xunto coa Consellería de Sanidade, o que fixemos tamén durante a etapa de COVID foi designar unha serie de albergues para que puderan ser utilizados tanto para peregrinos que detectados con COVID positivo como en casos sospeitosos, precisamente para garantir ese control das persoas que tiveran ou poderan ter esta enfermedade, e poder traballar conxuntamente con Sanidade na súa mellor atención.
E o seguro COVID, como funciona para os peregrinos? Seguirá activo ao longo do ano 2022? Sí, a nosa idea é que siga activa no ano 22, visto os resultados que tivo neste ano. O seguro COVID é un seguro gratuito para os peregrinos. Simplemente, en caso de que o peregrino teña calquer problema ou seja detectado un COVID durante a súa estadía en Galicia, sexa peregrino galego, peregrino nacional ou internacional, e aí o que se activa é o seguro, que vai atender todas as súas necesidades a nivel hospitalario, a nivel de medicación ou a nivel incluso de traslado sanitario se fora preciso, con unha cuantía con ata 15.000 euros, e que atende as súas necesidades sanitarias durante a súa estadía en Galicia, algo que dá indudablemente moitísima tranquilidade aos nosos peregrinos a hora de percorrer a nosa comunidade. Por suposto. Case rematado o ano 2021, que nos pode dicir da evolución da peregrinaxe a Compostela ao longo deste ano? Estánse cumprindo as expectativas? Bueno, non só se están cumprindo, senón que se están superando. Hai que ter en conta que de forma efectiva o camiño empezou a abrirse no mes de maio. Os resultados empezaron a ser claramente positivos a partir do mes de xuño. Nos esperábamos unha chegada de aproximadamente uns 150.000 peregrinos no mellor dos casos neste ano. Xa vamos a día de hoxe chegando aos 176.000 peregrinos que han recorrido Compostela. Hai que ter en conta que pode haber entre un 25 e un 35% máis de peregrinos que por diversas razones non recolleron a súa Compostela, pero que efectivamente fixeron o camiño de Santiago, co cal os resultados están sendo mellor dos esperados, moi fundamentado ademais nos peregrinos nacionais, é dicir, invertiuse a proporción tradicional de un 60 e pico por cento de peregrinos estranxeiros frente a un 30 e pico, 40% de peregrinos nacionais. Ahora a torna variouse, ahora están un 68% de peregrinos nacionais frente ao resto de estranxeiros, e tamén destacar a importancia da peregrinación dos peregrinos da nosa nación irmán de Portugal, que tamén foi moi importante neste arranque do ano 2021. Podemos dicir que o camiño está de moda. O camiño sigue vivo, o camiño está de moda e, sobre todo, eu penso que o camiño cubre unhas expectativas que a propia pandemia xerou na xente, que é poder facer un recorrido ao ar libre, facer un recorrido con plena garantía de seguridade sanitaria, un camiño, ademais, que sexa natural, que nos saque dese espacio cerrado no que levamos un pouco todos encerrados no último ano e medio, e, polo tanto, pois o camiño realmente ofrece o que a xente estaba pedindo durante a pandemia, que un pouco de liberdade, que un pouco de ar aberto e que un pouco de paisaxe tamén dilatado no horizonte, máis alá dos muros do confinamento nunha casa. Pois, Ildefonso, moitísimas grazas por acompañarnos hoxe venres nesta nova edición do Xacobeo Live. E a vostedes dicirlles que moitas grazas tamén por acompañarnos unha semana máis. Emprazoros a que nos visiten o próximo venres, como sempre, ás 12 da mañá. Boa fin de semana e que sexan felices. Has andado el camino ya. Cuando mires atrás, si estás atrapado en la sombra, avanza, avanza. Camiña a Galicia. Has andado el camino ya. Cuando mires atrás, si estás atrapado en la sombra, avanza, avanza. Camina a Galicia.